A Xunta inviste máis de 267.000 euros na mellora do pabillón do IES de Porto do Son, unhas obras que buscan facer das instalacións un espazo máis seguro, funcional e adaptado ás necesidades do alumnado. A delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo, acompañada polo alcalde de Porto do Son, comprobou o avance das actuacións no pabillón deportivo do Instituto, unha intervención financiada pola Consellería de Educación con máis de 267.000 euros. É un importante investimento que se fai dentro da Consellería de Educación. Estamos a falar de 267.000 euros de investimento, un investimento importante, pero que vai a quedar un polideportivo xa para moitos anos e sobre todo para darlle un bo uso. As obras inclúen a construción dun novo peche perimetral de 3,75 metros, con paneis de formigón e chapa microperforada de aluminio que permitirá protexer a pista de choiva lateral sen perder iluminación nin ventilación natural. Se pecha todo o perímetro, estamos a falar de cemento máis de 3,2 metros de altura, despois queda xa unha zona de peche superior que vai estar microperforado para poder así desta maneira, tamén que haxa movimento de aire para que non haxa condensacións e para que poda estar isto moito máis saneado. Tamén se está renovando a cuberta coa instalación de novos canóns e baixantes para mellorar a evacuación de auga, ademais da sustitución da cuberta de fibrocemento dos vestiarios por paneis sándwich máis resistentes e con mellor illamento. O IES de Porto do Son, sabedes que ten o ciclo medio e agora, desde o ano pasado, ten o ciclo superior de actividades ao aire libre e era moi necesario tamén incluir non só a cubierta, que decir, o perímetro que o temporal tirou, senón nas melloras interiores. A intervención completase cun novo almacén para material deportivo, a renovación da instalación eléctrica e a incorporación por primeira vez dun sistema de protección contra incendios. Como ben dicía Belén, unha inversión de entre unhas cousas e outras, andamos a andar polos 300.000 euros, melloras que son moi necesarias. Non? Así que o meu agradecimiento, Belén, que veñas a comprobar as obras, que ademais o que pretendemos é que, se non é no inicio do curso escolar, pois que sea o máis pronto posible, porque ademais é moi necesario, polo que vos digo, porque este é un IES que ten 400 e pico de nenos e un moi bo acollimiento polo ciclo este que ten. Durante a visita, a delegada destacou que estas melloras permitirán facer un pabillón máis seguro, moderno e funcional para arredor de 400 alumnos cos que contará o centro este curso. En definitiva, compromiso da Consellería co alcalde de facer esta actuación, de facerla ben en boas condicións e, sobre todo, o compromiso da Xunta de Galicia e da Consellería de Educación con este Concello, non só en esta actuación, sino tamén en 4 centros de educación infantil e primaria tamén deste Concello. A Xunta lembrou ademais que tamén está a executar outras actuacións en centros educativos de Porto do Son e da comarca do Barbanza, cun investimento global que rolda os 1,7 millóns de euros en 5 grandes obras.